Arroupada por vítores de familias que a acompañaran na súa loita contra o narcotráfico, Carmen Avendaño abandonou o xulgado de Vilagarcía tras comparecer no xuizo pola denuncia que presentou contra ela o ex narcotraficante Laureano Ubiña. Este señor ha dicho que yo soy una resentida porque se me han muerto dos hijos. Afortunadamente, No se le murió ninguno. Mis hijos viven todos y han dejado las drogas. Afortunadamente, no como mis compañeras, que la mayoría han perdido a todos sus hijos y muchas de ellas no están aquí porque también han muerto. No, que no haga demagogia con este tema, que es un tema muy duro para todos nosotros, ¿eh? Pero para todos en general, ¿eh? Que se vaya a la puñeta de una vez y que se dedique a su vida y que no haga más daño del que hizo. Oubiña considera que a presidenta de Erguete atentou contra o seu dereito á honra nunhas declaracións realizadas hai case un ano nun programa radiofónico. Nelas, Avendaño tería insinuado que o capo traficara con máis drogas que haxís, substancia que Oubiña non considera dañina. Porque ahora resulta que el hachís no vale para nada. Nuestros hijos se enviciaron todos en el hachís, coño, con 13 y 14 años. Y terminaron en la heroína, en las pastillas, etcétera, etcétera, siendo politoxicómanos. Y esa es una realidad como es cierta hoy. Por lo tanto, lo vamos a seguir diciendo. Y él forma parte de esa realidad en su tiempo. Durante o xuizo, Avendaño e a súa avogada insistiron en que nestas declaracións referíase ao contrabando de tabaco, actividade na que presuntamente tamén estivera implicado Laureano Oubiña. Pola súa banda, o ex narcotraficante reclamou o seu dereito a defenderse. Yo nunca he traficado con otro tipo de drogas que no fuera hachís. Y yo nunca he tenido ninguna condena por contrabando de tabaco. Ben diferente foi o recibimento que as decenas de mulleres que levan décadas apoiando a Carmen Avendaño na súa loita contra o narcotráfico deron ao capo a súa saída do xulgado. Esa rabia que tiene que dirigirla hacia quien traficó con drogas que le pudo hacer daño a sus hijos. Dende a Fiscalía solicitaron a desestimación da demanda. Segundo a representante do Ministerio Público, a liberdade de expresión debe primar nun país libre sobre o dereito á honra dunha personaxe pública e condenada polos seus actos. O xuizo quedou visto para a sentenza.